As futuras estrelas do vólei a nivel galego daránse cita o domingo 29 de marzo en Rianxo, no Polideportivo Municipal, para a disputa da Copa Benxamín. Organizada polo Club Voleibol Rianxo e a Federación Galega de Vólei, a competición servirá para que os máis cativos poidan ir sumando experiencias. Prevese unha participación duns 30 equipos chegados dende toda a comunidade. Hai moita participación e os rapaces pasano ben e demais, pois decidimos meternos un pouquiño na organización, intentar organizar un pouco un campeonato destes. E agora que tuvemos a oportunidade, pois vamos a ver como se dá a participación. Esperamos que siga a línea dos últimos anos, que había hasta máis de 200 participantes, moitos equipos, hasta 30 equipos. Entonces, vémonos na capacidade de organizalo xunto co Concello e ca Federación. Esperamos eso, unha jornada de deporte durante todo o día, desde as 9 da mañá hasta a pecha, hasta a noite. Invitar a todo el mundo a que venga a esta fiesta del deporte, que son as futuras estrelas do vólei galego, que son nuestros pequerrechos que vienen aquí a jugar sus primeros partidos de vólei, que es donde cogen el gusto por el deporte y donde empiezan a dar sus primeros pasitos. Entonces, sabemos que con los ingredientes que tenemos, tanto Concello, Club, como el deporte, como la base, que va a ser un éxito. Dende o Concello, que colabora na organización do evento, destacaron a importancia de poder acoller este tipo de probas. Agradecer ao club que quixese acoller esta proba, esta copa, agradecer á Federación e encantados de que consideráranse en Rianxo para poder levar a cabo esta copa. As inscricións para os equipos aínda están abertas, podéndose realizar enviando un correo á Federación, correo@volei.gal.